terra chá somente se, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. No ano 1971, Xosé Luis García Mato publica no diario El Progreso o seguinte artículo, do que vou facer unha pequena escolma. Villalba e Manuel María. Estou cheo de ledicia e a cousa, coido eu, non é pra menos. O día 4 deste mes, marzal do ano 1971, vaise cumprir un dos meus sonos, unha das miñas máis vellas arelas, un dos meus antergos ancellos que xa pensei que os meus ollos non o verían, feito realidad. O día 4 deste mes vén a Villalba o xoglar da Terra Chá, Manuel María, labrego, con algo de poeta que di el, labrego con todo de poeta, digo eu. Vén Manuel María en corpo e alma chamado polo Centro Cultural Recreativo para recitar diante do pobo villalbés algún dos seus poemas, pois todos non poden ser. Dende aqueles tempos lonxanos en que a vila do Mencer acollía xubilosa a chegada do mítico Noriega, non tivemos os villalbeses a sorte de vermos honrados coa visita dun esgrevio poeta como Manuel María, nin de poder escoitar a un troveiro da altura do chairego Manuel da Terra Chá. Xa dixen outra vegada que Manuel María tenlle lei a Villalba. Tenlle lei a alguén na nosa fala significa quérelle moito e ben. O poeta de que vos falo deu probas do seu amor a Villalba con poemas que lle dedicou no libro Terra Chá. Os villalbeses en troques non fixéramos aínda ren pra adicar unha homenaxe ao troveiro que tan ben e tan sinxelamente quixo e soubo louvar e cantar ao noso pobo, a esta vila risoña, terra da chaira, testa da chaira, que tanto el como nosoutros queremos longa e fondamente. A chamada a Manuel María vén a ser, en certo xeito, unha homenaxe que os villalbeses lle facemos ao meirande chairego, xa era hora, penso eu, pois ben merecido non lo ten. A ocasión pinta na calva, de maneira que se amosa a cachola hai que collela polas orellas moi forte no mesmo intre. E o que eu vou facer nesta xeira, aproveitando a vinda a Villalba de Manuel María, para publicar dous poemas dedicados por el á nosa vila, que non saíron deica hoxe en ningún libro, nin revista, nin xornal. Teño licencia do poeta para facer deles o que me pete e penso que ningún intre mellor para arrincalos do longo sono de pedra que estiveron dormindo deica data. Os poemas son estes: Lembranza e homenaxe aos poetas villalbeses. Eu sentín nun arboredo a voz do vento cantar os poemas de Chaledo como quen vai namorar. Cantaba o vento formoso no medio da soedade, versos de mato vizoso, arromaxe de tardade. Baixo a foresta frolida, deica o bris cantador, poemas de García Hermida con xeito de rei señor. Poemas de Prieto Rouco a voz do vento traguía, meu corazón como louco con desacougo batía. Ou versos do velliñas Xosé Luis García Mato, con un chiar de anduriñas e un marmurio de regato. Madrigal a Vilalba. Pura como a luz do día, Villalba do amanecer, praza de Santa María, corazón sempre a tremer. Vella torre dos Andrade de feitura octogonal, centinela das saudades da extensa chaira longal. Villalba, milagre en flor con recendo a centeeira, que fermosura hai, amor, anda o campo da feira. Villalba, luz e cantar do meu soñar temerario, que xogos fai o luar pola rúa do Calvario. Villalba, rosa florida na terra chá xilandeira, busco a cantiga perdida pola rúa da Roxeira. Unha cantiga galana que fale de amor e pena, perdeuse pola chouzana nas augas da Madalena. Que doce tenrura,. Que sinxela beleza encerran estos poemas que somentes eu coñecía. É un privilexio que ofrezo aos villalbeses e tamén a todos os leutores do Progreso. Despois desto agardo que centos de chairegos se xunten na Vila Alba para ouvir os versos de Manuel María ditos por el, ditos coa súa voz. Será unha data a rexistrar na historia da cultura chairega e vilalbesa. Non deixemos que os políticos non lle fagan a Manuel María a homaxe que seguramente ten ben merecida por parte do pobo de Vilalba. Unha aperta.